Preto dos 600.000 euros. Este é o investimento total que o Executivo muradán destinará a diversas obras en materia de saneamento e mellora de viais en distintas zonas do municipio. Unha das partidas máis importantes destinarase á mellora da actual rede de saneamento en Esteiro, unha obra en proceso de licitación que ascende a uns 208.000 euros. Estas obras que están en proceso de licitación acadan unha suma total de case 600.000 euros, onde hai tamén algunha obra de saneamento. Para nós sempre decimos, e así o amosamos, que é moi importante o saneamento. Entón hai algunha obra de saneamento, como é o caso de Esteiro, melloras das infraestructuras hidráulicas na Ribeira do Maio en Esteiro, e logo vai outras obras de distintas melloras e acondicionamentos. O Executivo muradán prevé realizar tamén melloras nos accesos ao cemiterio da Atalaya e ao lugar de Torea. Dúas obras incluídas no POS da Deputación da Coruña, cun presuposto total de 138.000 euros. A maiores tamén se desenvolverán melloras nos accesos á Rateira, Vistabós e Agra da Filgueira, por valor de 153.000 euros, tamén con cargo ao POS 2017 do organismo provincial. Outra actuación será a mellora do camiño a Pando, en Torea, con cargo a unha subvención de Agader por un importe duns 50.000 euros. A maior parte delas son con cargo ao POS Plus 2017, logo a de mellora na rede troncal nos pozos de bombeo e co plan de medio ambiente da Diputación de A Coruña, e o arreglo do camiño de Pando, un tramo máis no camiño de Pando e con a subvención de Agader, de medio rural. Entón son con distintas subvencións claro, coincidiu así, e a verdade é que temos agora mesmo en proceso pois un número elevado de obras que suman unha cantidade importante de investimento.